Este ano, pois, como podedes ver, estamos nas novenas xornadas, ou sea que isto quere dicir que xa levamos 9 anos facendo setas. Facendo setas non, as setas estaban feitas, nós intentando mirar a ver como se comen, como se collen, como se recolectan e como, en definitiva, como se cuida o monte. Quero decir que temos dúas partes. Empezamos o ano pasado, primeiro con un anticipo que foi facendo unha ruta polos bares para potenciar un pouco, que pasa que o ano pasado saleu nos tarde xa, cando nos ocorreu a idea, fixémoslo a toro pasado, foi despois das xornadas das setas. Entón, este ano querémoslo a poñer a funcionar antes. Despois explico-vos como vai a ser eso e paso de contado xa a explicarvos como van ser as xornadas micolóxicas deste ano. Son similares, hai uns pequenos cambios, pero son similares a destes anos pasados. As xornadas van a ser desde o día 7 hasta o día 13 de novembro. Están estruturadas como vimos facendo estes anos de atrás, en cursos. Damos parte didáctica, despois temos unha salida ao monte que será o sábado e unha xornada gastronómica que será o domingo, como acostumbramos a facer. Os cursos, como ben dixen, serán do lunes ao viernes, empezarán ás 8 e terminarán ás 22:30, ás 10:30. Isto normalmente prolóngase, digo-volo a aqueles que vades a vir por primeira vez, porque a xente anímase tanto que o curso realmente sabe a pouco. Vamos a ter un curso de iniciación e un curso de perfeccionamiento de nivel avanzado, o cal aqueles que necesiten ou queiran vir teñen que se anotar antes do venres día 4 de novembro no teléfono que a veces ver por aí nos carteles, e se non digo-volo ahora, que é o 616 534 077. Bien, o xoves, día 10, dentro desa semana, temos un apartado que é hoxe cociñamos. E cociñamos porque, as setas hai que las apañar, hai que saberlas identificar, pero tamén hai que saberlas preparar, senón de pouco vale toda a historia. Entonces, facemos unha pequena degustación cas setas ese día, que nos la vai a facer unha compañeira que xa é habitual tamén entre nós, que é Susana Cancela, da Casa da Botica. Bien, o sábado 12 de novembro, como de costumbre, saímos ao monte ás 9 da mañán, desde ali do local social, para facer unha ruta de sendeirismo micolóxico, que nos levará polos montes todos do Orazo hasta Noitiña. Para isto non vamos a baixar a casa, desde que salgamos á mañán, levaremos un bocata para comer no monte e, continuar todo o día. Despois desta historia, cando cheguemos á casa, o local social, vamos a empezar a preparar a exposición de setas para o día seguinte. Normalmente facemos unha carpa que temos instalada ali, o que vamos a instalar, e tamén se dará ás 8:30, máis menos, que é o ano 2011, é o ano internacional dos montes, como sabedes. Este ano vamos a ter unha conferencia un tanto peculiar. Non ten moito que ver, pero si está relacionada. Son orquídeas de Galicia. Vai a versar sobre ese tema. Está bastante interrelacionada unha cousa con outra. Bueno, esta sería todo o que é a parte temática do que é o curso. Teño que vos decir unha cousa, que aquí é onde varía un pouco con respecto aos anos pasados. O ano pasado, por exemplo, solamente cobrábamos unha inscripción mínima para os asistentes, que era nada, unha miseria. Como sabedes, as cousas suben, cada paso costa costear un pouco máis as historias estas. Como din que hai que apretar o cinto, nós facemos o que podemos, pero é que non damos pa máis. A parte, hai outra cousa que a cantidad de xente que veñen aos cursillos é moi grande. Entonces, a veces costábanos traballo acomodala. Non é para excluir a nadie. Tamén había xente, teño que dicirlo, que viña se cadra o primeiro día, éramos tropecientos mil e la madre, e viña o primeiro día, o segundo día xe non aparecía. Entonces, queremos facer un pouco a modo de criba. Entonces, teño que decir que o custe do curso completo, o sea, de luns a venres, sería, o sea,
de lunes a venres, contando que a salida do sábado, sería de 15 euros. E o curso, e máis o xantar, que despois falo do xantar, costaría 25 euros. E o xantar só, aquelas persoas que solamente nos queiran acompañar o domingo, vai a costar 20 euros. Para anotarse tamén no mesmo teléfono que dixen antes. Bien, e continúo, despois chegaríamos á parte lúdico-festiva, que, como suele pasar en Galicia, non hai festa que se tercie que non teña a súa papatoria pegada. Entonces, o domingo 13, dende as 11 da mañán, máis ou menos, e durante todo o día habrá unha exposición micolóxica, e máis, a partir do mediodía, habrá un obradoiro de xogos tradicionales. A 1:30, máis ou menos, temos previsto facer o xantar micolóxico, que constará de empanada de cogumelos, xabarín con guarnición de cogumelos, postre, viño ou auga, café e máis as respectivas gotas. Este precio de xantar, a aquelas persoas que non nos acompañen no curso, que solamente estén interesadas no xantar, pois eso, como dixen, sería de 20 euros. Despois, puñamos tamén en marcha, porque claro, anos anteriores acababa a cousa aquí, quedaba así unha cousa como a roupa sin acabar de secar. Estaba a clareo, pero non se daba acabado de secar. Entón, a partir das 5 da tarde, máis menos, cando empeza a terceira, foliada, tapa e o micelio. Unha vez xa rematado de xantar e para acabar de facer a digestión, os rapaces estarán entretenidos xogando aos xogos tradicionales e nós intentaremos, puñome no caso, intentar baixar un pouco esta criatura, facendo un pouco de exercicio bailando, porque a xente que traemos é a propia para facer festa e mar polvorio, que ven a xuntancia dos regatos, as pandereteiras de Lilaila, os que hai, un grupo de gaiteiros, pandereteiras de Loimil e os gaiteiros da Pereiriña, que son aquí dunha aldea veciña de Martixe. Bueno, e con isto, pois, damos por finalizado as novenas xornadas micolóxicas. Buscamos un cartel, como podedes ver, un tanto curioso, feito a man, ainda que parece que está copiado. Este ano é o ano das setas. Como sabedes, o micólogo que nos ven dar o curso, volvo a repetir, é unha persona, bueno, xa moi bregada nestes temas, chamase Fernando da Peña, garantías máis que seguras, que, bueno, levamos 9 anos saindo ao monte, e gracias a Dios, e máis a Fernando da Peña, pois, de momento nunca tuvemos así ningún desastre, que se pode decir, ni siquiera o máis leve daño, nada que teña que relevancia. É unha persona, teño que falar un pouco del porque non podría pasar por menos, é unha persona que inculca moito o nombre ou o apellido das sectas, e dixe que aínda que se poden comer todas, aínda que nada máis que sea unha vez, tens que conocelas e non só conocelas, distinguilas, e que non pode haber ni o máis mínimo fallo. Ese máis mínimo fallo que te pode levar, pois, a cadra, pois, a criar sectas. Gracias a, bueno, aquí teño ao meu lado aquí un compañero que chaman Brais, é o representante da parte da hostelera que temos ali na 525, que decidimos facer, pois, unha ruta de tapas para potenciar un pouco o que é as setas por un lado e potenciar o que é a parte da hostelería por outro. Entonces fixamos isto puñámoslo, xa digo, en marcha o ano pasado, dounos un resultado, bueno, bonito, os bares non tanto, que tiveron que poñer uns premios, pero bueno. Entonces fixamos unha cousa moi parecida ao que é a Compostela. Temos uns bares nos cales ti vas os días de semana que corresponda, que agora direi cales son, entonces vanche cuñando e máis probando, degustando as tapas correspondientes, que non, lóxicamente, cada un fai unha diferente, e todos os fins de semana varían. Bueno, unha vez rematado isto, pois dannos un pequeno premio despois dun sorteo
bueno, suele ser unha botella de viño, un viaxe a Jamaica, un viaxe por aí. Entonces, os días que decidimos facer a ruta esta, empezaría o día 30 de outubro, o día 1, o 6, o 13, o 20, o 27 de novembro. Serían os fins de semana para poder degustar os bares, nos bares, que son as Nieves, Bodedós, a Botica, o Emigrante, a de Maceira, o Pozo, Zaus, a de Tachi, a de Filo, o Trécula e o Arume. Estos todos, como podedes ver, non deixo por despois un papelito destes. Como podedes ver, están na 525, desde o quilómetro 320 ao 309. Bueno, recomendo a todas aquelas persoas que veñan, que o proben, porque, entre outras cousas, ali estaremos sobre o Cotomanguelo para as preguntas que poidan xurxir nas setas, nas tabernas, a onde se arreglan mellor os problemas, e tomando un viño, pois, faise camiño, e nada, esperemos que veñades, anímos a todos a vir hasta ali a tomar uns grobos. Porque sabemos que os electrodomésticos, a telefonía e a informática son unha parte importante da túa vida, elixe Mastercadena, elixe Electrodomésticos Rei. Dispoñemos de servizo técnico propio e ademais somos distribuidores oficiais de Digital Plus. Disfruta con nós do plan Renove de electrodomésticos e dunha financiación á túa medida. Visítanos nas nosas tendas da Estrada. Para todo o que precises, elixe Mastercadena, elixe Electrodomésticos Rei.